Señorías, reanudamos a sesión coa comparecencia do Partido Galeguista representado polo presidente do partido, don Xavier González, o secretario xeral, don Manuel Soto, o vicesecretario xeral, don Francisco López Chesqui, e os membros da Executiva Nacional, don Xosé Antonio Sánchez, don Roxelio Míguez e don Miguel Rodríguez Aneiros. A todos eles lle damos a benvida en representación deste partido de gloriosas siglas. Teñen vostedes 30 minutos. Vai falar en primeiro lugar o señor González, don Xavier González. Moitas gracias pola benvida, bons días a todos. No día no que se cumplen 70 anos da celebración do referendo que aprobou o primeiro Estatuto de Galicia, evidentemente desde a legitimidade que dá o tradicional espírito constructivo dos galeguistas, con toda a autoridade moral que dan 75 anos de historia, a formación política que colocou Galiza no mapa, que tamén é o único partido galego que leva participado na elaboración de todos os marcos estatutarios de Galicia, o Partido Galeguista, pensa que é bo preguntarse a razón que nos motivan a vostedes e a nós a reformar ou sustituir o vixente estatuto por un novo. Intuímos, obviamente, as de algúns, pero coñecemos mellor que ninguén as dos galeguistas, as nosas. Motívanos, en primeiro lugar, o desexo de aportar o noso grau de area na construción dun marco constitucional para Galiza en clave positiva. Un estatuto de todos e para todos. Un estatuto que non aspire a convertir os cidadáns en súbditos dunha ideoloxía ou de pactos. Motívanos un estatuto, en definitiva, con ideas comuns aceptadas e non impostas, que teña a coherencia por bandeira, que represente un acto de fe na Galiza, unha manifestación de autoestima nacional e unha mensaxe nidia e clara do que queremos e podemos ser. Entregámoslle hoxe, ou entregaremoslle despois, a proposta galeguista do terceiro Estatuto de Galicia formulada nun texto íntegro, que na práctica supón unha emenda á totalidade do texto vixente e de outros textos que se teñen presentado como alternativa para o novo Estatuto de Galicia. Agardamos de vostedes, obviamente, os que representan as formacións políticas que hoxe teñen representación na Cámara Galega, a igualdade de oportunidades no tratamento en relación con calquera outra proposta de marco estatutario integral que se presente diante do Parlamento. Porque a nosa proposta representa a moitos dos que, aínda que non confiaron en vostedes, son galegos e galegas. Entregaremoslle unha proposta pragmática, con matiz engadido de que para nós o pragmatismo só ten razón de ser se ten como obxectivo a utopía. Un estatuto galeguista que fala claro, e sen medos nin traumas de progresía tan mal entendida como eficazmente ineficaz. Un marco que non dubida en afrontar de cara e sen subterfuxios a realidade de que temos unha Constitución vixente diante da que só caben dúas posturas, ou respetala ou derrogala. Estamos orgullosos de que a nosa proposta este construída con realismo e con rotundidade, sen ambigüedades e subterfuxios calculados, sen xiros semánticos que aportan moita estética e cuestionable contido práctico e ético do texto estatutario. Porque, que ninguén de nós o esquenza, estamos a traballar por dotar os galegos e galegas de melloras tangibles e prácticas, de realidades eficaces e positivas, que para nada teñen que ver con regalarlle a cada galega ou a cada galego un dicionario para que consiga entender en que se diferencia a denominación proposta por uns das denominacións que contrapoñen de un xeito ou de outro todos os demais. Os galegos estamos cansos de que nos reinventen o país cada 2 por 3. Entre outras cousas, porque non necesitamos inventar nada, senón recuperar o que nos quitaron por decisión administrativa para convertirnos en rexión da noite para a mañá. E dicímolo así porque nós non somos, como lle pasa a outros territorios de España, unha mera agrupación de provincias que aspiran a ver recoñecidas as súas inquedanzas soberanistas e nacionais, xa que logo queremos recuperar, a través do terceiro estatuto, o que unha decisión administrativa asinada en 1833 nos quitou para mellor consolidar o centralismo. Queremos que se derrogue esa
actuación, esa acción administrativa, é que na Galicia se aplique en toda a súa expresión o artigo 56.2 da Constitución Española, mentres esa Constitución este vigente, ou calquera que a sustituya, siga a contemplar que o rei ten potestade para empregar os demais títulos que corresponden á coroa. Non falamos nin falaremos de restauración, porque ese non é nin o noso espírito, nin tampouco o noso interés. Falamos da nosa proposta de Reino de Galicia porque é a definición que nos pertenece históricamente. E falamos de que o soberán reinante por imperativo legal exerza do que é constitucionalmente de Rei de Galicia. Se a Constitución Española consagra e legitima o título, entón queremos que ese rei exerza de galego, que fale galego e represente ao máximo nivel nacional e internacional o Reino de Galicia. Non estamos, insisto, inventando nada, só reclamamos que se cumpla o espírito constitucional ou, pola contra, se derroga a Constitución. Que non este de acordo que se erga tamén e que fale claro, para que o entendan todos os galegos e galegas. Que non este de acordo que non empregue, obviamente, subterfuxios, nin recorra a semántica para engadirlle parámetros confusos que, no fondo, teñen como único obxectivo agacharlle ao cidadán que, con tal de gobernar ou estar no Parlamento, estáse disposto a tragar co que sexa e a mirar para outro lado cando conveña, vestido, iso sí, de defensores de terminoloxías que non están implícitas na Constitución, nin son máis que cortinas de fume para facer que se defende mellor un autogoberno que, máis que defender, é imprescindible recuperar. Consonte con todo o devandito, a nosa proposta estatutaria, aínda sendo profundamente respetuosa cos postulados e ideas de todos, reafirma a vocación galeguista de construir unha Galicia dos cidadáns que, ademais, sexa eficaz. Por iso presentamos propostas tan xenuínas como imprescindibles e urxentes, cunha fonda vocación correctora dunha realidade que nos marxina con respecto a outros territorios do Estado. Miren vostedes, cidadáns de Galicia levan recibido cartas informativas da Tesorería da Seguridade Social e tamén da Facenda do Estado, escritas en 2 idiomas, o castelán e o catalán. Institucións como o Instituto Cervantes, que teñen a obriga de promover e potenciar todos os idiomas do Estado, cara ao exterior só contemplan o castelán e o catalán como merecentes de atención. Formularios de varios ministerios están así mesmos escritos en castelán e en catalán. Por iso coidamos imprescindible e urxente a posta en marcha dun Instituto Castelao que está recollido no artigo 35 do noso Estatuto co obxectivo de que asuma a responsabilidade e o cometido internacional de promover, difundir e ensinar o idioma galego. É a cultura da Galicia, é a historia de Galicia, porque un pobo que coñece a súa historia se sinta orgulloso dela. É en si mesmo moito máis que unha nación. Así como reforzar e desenvolver os vínculos históricos, humanos, culturais e sociais da galeguidade. E, por outra parte, conscientes da importancia das relacións socioeconómicas co país irmán, propomos no artículo 36 do noso Estatuto a creación dun Instituto de Cooperación Galaico-Portuguesa, a quen lle correspondería promover, reforzar, desenvolver os vínculos históricos, humanos, culturais, sociais e económicos entre Galicia e Portugal mediante accións de cooperación cultural, científico-técnica, educativa, económica e financiera. En síntesis do devandito, mentres hai quen emprega o tempo tentando incluir variantes semánticas nos preámbulos dos marcos estatutarios que dificilmente van alén de ser meras declaracións de intencións, os galeguistas queremos que o título preliminar, non un preámbulo do terceiro estatuto, estableza, e leo textualmente, que o Reino de Galicia é unha identidade nacional histórica con séculos de vixencia que conxuga a indiscutible identidade territorial, política, cultural e lingüística de Galicia na Península Ibérica e na Europa. Coa identidade social de varios millóns de galegos e galegas que, independentemente da nacionalidade administrativa que figure no seu pasaporte, estamos presentes en varios países e temos dereitos como tales. E queremos unha lei que recolla o Estatuto da Galeguidade e o outorgamento da Carta de Natureza a todos os galegos ou descendentes de galegos, independentemente, insisto, da nacionalidade que figure no seu pasaporte, cos conseguintes dereitos e deberes como cidadáns de pleno direito do Estado español e da Unión Europea. Non é unha declaración de intencións, o noso Estatuto non é iso. É un futuro positivo para Galicia, interpretado en clave constructiva e en positivo. A fin de contas, a nosa proposta de terceiro estatuto leva unha humilde frase como limiar:
Unha frase que di que un soño individual non é máis que un soño. Pero cando moitos soñan con un modelo de sociedade ou de país, entón ese soño xa cada rango de realidade.